Boas, señoras e señores, benvidos e benvidas, como sempre, ao novo repaso que facemos da actualidade local aquí na televisión local das Pontes, neste As Pontes Hoxe, co que pechamos cada semana. Un As Pontes Hoxe que hoxe arrinca en clave política, porque esta mesma semana tiñamos pleno de carácter extraordinario e coa aprobación de máis de 230.000 euros para un crédito extraordinario. Equipo de Goberno e grupos da oposición deronse cita o pasado luns no Salón de Plenos damando unha sesión extraordinaria que contou coa presidencia de Adilana Pena. A xornada abriuse coa aprobación da modificación das comisións informativas, un punto que recibe a luz verde damando os votos dos representantes do Grupo Municipal Socialista e a abstención de Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego a incorporación da Comisión de Patrimonio Histórico. No tocante ao segundo tema de debate, unha modificación de crédito extraordinario de 230.331 euros, esta saía adiante co respaldo do Partido Socialista e Partido Popular e a abstención do BNG. Non nos podíamos esquecer que esta mesma semana, concretamente o pasado luns, se conmemoraba o 25 de novembro, o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Un evento ao que se sumaron dentro do Concello das Pontes e tamén dentro de distintos colectivos locais cun amplo programa de actividades. As Pontes sumouse esta semana aos actos en conmemoración do Día Internacional da Erradicación da Violencia contra as Mulleres, en esta edición poñendo o foco na poboación máis moza, demanda a súa campaña Non as fagas invisibles a fina mirada. Así as cousas, a Concellería de Benestar Social puxo en marcha un programa de actividades dirixidas especialmente a dar visibilidade á violencia que se rexistra nas relacións afectivas e sexuais que protagonizan as mozas, e que en moitas ocasións non se detecta ou considerase un comportamento normalizado. De feito, nestes días estiveron a desenvolverse talleres lúdico-formativos tanto nas dependencias do Castro Daouz como do Moncho Valcarce para formar os estudantes neste tipo de violencias, que aprenden a identificalas e a eliminalas do seu día a día, en especial no que respecta aos contidos que saen da internet e das redes sociais. A SEMADE tamén esta semana quedaba instalado un punto violeta en cada centro no que se ofreceu información sobre os recursos cos que podemos contar para denunciar unha agresión machista e as canles a seguir para poder dar conta deste tipo de violencias e deste xeito que as autoridades poidan tomar medidas. Un ano máis tamén se quixo tomar conciencia da visión que a mocidade ten deste tipo de violencia e reditouse o certame de cartéis do 25N, con máis dun cento de propostas por parte dos alumnos e alumnas dos dous centros de secundaria da vila e que xa se poden visitar nos corredores da Casa do Peso. Por suposto, non faltou a lectura da declaración institucional rubricada por todos os grupos políticos con representación na Corporación Municipal, un texto o que deron lectura as concelleiras Tania Pardo e Carmela Franco, en o que reclaman medidas efectivas e suficientes para erradicar os feminicidios e que no que vai de ano xa se cobraron a vida de máis de 40 mulleres. Bo día. A violencia contra as mulleres continúa sendo a violación dos dereitos humanos máis señalizada no mundo. O feminicidio é a manifestación máis brutal e extrema da continua violencia que se exerce sobre as mulleres por o mero feito de selo. 1.286 mulleres foron asasinadas polas súas parellas ou exparellas durante os últimos 10 anos en España. Este ano, 2024, foron 41 as mulleres asasinadas no noso país, 4 delas en Galicia. Unhas cifras terribles e incompatibles coa democracia e que esconden as vidas truncadas de mulleres, dos seus fillos e fillas, das súas familias e tamén das súas amizades. O asesinato é a expresión máis dramática da violencia contra as mulleres, pero as mulleres sofren cada día diferentes formas de violencia machista. E isto só é a punta visible do iceberg. Por debaixo, existen todo un sistema de violencias normalizadas, legitimadas e silenciadas que vemos e reproducimos a diario. E cando o feito de ser muller se entrecruza con outras identidades como a orixe, a etnia, a idade, a discapacidade ou a orientación sexual, a situación vólvese máis complexa e vese agravada por outras formas de discriminación que tamén existen na nosa sociedade. Hoxe, 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, é unha data fundamental para dar visibilidade a todas as formas de violencia que se exercen sobre nós, sendo necesario apuntar directamente sobre aquelas que están máis invisibilizadas hacia os nosos ollos. O que non se ve non existe, e dar visibilidade á violencia contra as mulleres non é un xesto, é unha mensaxe ás vítimas, aos agresores e ao conxunto da sociedade. Por isto, co lema Non as fagas invisibles, a fina mirada, o Concello das Pontes quere situar o foco sobre a realidade das rapazas máis novas, as cales tamén viven nun sistema patriarcal onde a violencia de xénero e, especialmente, a violencia sexual, é unha das moitas manifestacións da violencia machista que se enfrontan ao cotío.
Entre moitos dos datos cos que contamos, podemos destacar que o 46,1% das mulleres novas sufriron algún tipo de violencia psicolóxica por parte das súas parellas. O 22,6% das rapazas que sufriron algún tipo de violencia sexual afirman que o agresor foi un amigo home e o 9,2% un compañeiro de clase. A violencia contra as mulleres está relacionada co uso das tecnoloxías no 82% dos casos de violencia de xénero na adolescencia. Realidades que nos poden parecer alleas, pero que están moi perto de nós, a noso carón, día tras día. Cando se consigue sair á luz, a violencia física máis identificable ou perceptible é a que fai saltar as alarmas máis veces. Pero o maltrato ás mulleres prodúcese a gotío, en case todos os ámbitos da vida e baixo as distintas formas. Discriminación, violencia, vexación, dominio, ameaza, acoso, emudecemento, privación. Máis recentemente recoñecida, pero non por iso menos cruel, nesta lista incluíuse a violencia vicaria, é dicir, aquela que o maltratador exerce contra as persoas que a muller máis quere, normalmente fillos e fillas, coa intención de xerarlle sufrimento ou sometela. Durante este ano foron 8 os nenos e nenas asasinados, vítimas da violencia vicaria. Para afrontar estas violencias é preciso recoñecer as graves fendas de xénero existentes no ámbito social, económico, cultural. Compre tallar as causas estruturais e sociais que sustentan estas desigualdades a través de políticas para a promoción da igualdade e a prevención das violencias, aumentar os recursos para o seu correcto desenvolvemento, no ámbito da educación, da xustiza, dos cuidados. Por iso queremos incidir na prevención, na educación, na denuncia, no rexeitamento e na necesidade de non guardar silencio ante calquer tipo de violencia sobre a muller. É por isto que desde o Concello das Pontes asumimos a nosa responsabilidade de promover a igualdade e erradicar todas as formas de violencia que se exercen contra as mulleres, con independencia da súa orixe, etnia, credo, idade, orientación sexual ou diversidade funcional. Resulta fundamental coordinar todos os recursos dirixidos a sensibilizar a toda a sociedade na loita e prevención da violencia de xénero. As entidades locais debemos ser as principais axentes na loita contra a violencia por a nosa proximidade á cidadanía, promovendo unha sociedade que non permita, xustifique ou banalice as agresións e as conductas discriminatorias cara ás mulleres. Só unha sociedade na que as mulleres non sufra violencia por ser mulleres pode ser considerada libre. Só unha democracia libre de violencia machista é unha democracia plena. Somos conscientes da importancia de impulsar políticas, programas e recursos que non só rexeiten a violencia, senón que tamén preveñan a súa manifestación. Esta campaña de sensibilización forma parte do noso compromiso institucional en pro da igualdade. Temos a certeza de que é hora de poñer en práctica unha mirada crítica sobre a nosa contorna. Só se afinamos a nosa mirada, seremos capaces de ver os prexuízos, estereotipos, estigmas sociais que temos normalizados e que dan lugar a situacións de discriminación e de violencia cara ás mulleres. Quedan moitas cousas por facer, non é fácil o camiño, pero nunca nos sairemos del. Por todas as mulleres, as que estamos e as asasinadas víctimas da violencia machista. Por todas elas, queremos guardar un minuto de silencio. Dende Benestar Social tamén se aproveitou a celebración das sesións abertas mensuais do programa Espazo en Familia para abordar este problema das relacións afectivas entre os máis novos e como influe o que ven na internet na súa vida sexual. Un tema que tamén foi obxecto de debate nunha nova sesión de Relén da Vida a que acudiu o pasado mércores a Edil Tania Pardo.
Neste encontro tocaba abordar coas participantes do taller non só o amplo programa de actividades que se estivo a desenvolver esta semana, senón tamén a preocupante situación que se está a vivir na mocidade, con casos de violencia contra as rapazas, acoso nas redes sociais e comportamentos machistas contra os que é preciso loitar. Unha situación que copou a xornada formativa que o pasado martes se desenvolvía na Casa do Peso para os integrantes da Mesa Local de Coordinación contra a Violencia de Xénero do Concello das Pontes e que protagonizou a integrante da Asociación ANAR, Saúri Molina Morán. A subdirectora das liñas de axuda da ANAR, que traballa en especial cos máis novos, deu conta dos resultados do estudo elaborado nestes 2 últimos anos por esta ONG e que estivo baseado nas máis de 20.500 chamadas registradas nos seus teléfonos de axuda para nenos e nenas. Entre as conclusións máis alarmantes está o uso das redes sociais e das novas tecnoloxías como 2 dos principais causantes da violencia contra a muller en idade xuvenil. E que Molina fixo especial fincapé nesa visión distorsionada que se dá na internet das relacións afectivas entre os máis novos e que despois os rapaces e rapazas toman como rutina, co consecuente trato á muller como un obxeto, tanto a nivel sexual como afectivo. E xa na biblioteca, tamén o luns se desenvolvía un taller de customización de camisetas dirixidos máis pequenos e que contou co respaldo da Rede de Bibliotecas da provincia da Coruña e da Deputación. Por suposto, o luns o colectivo feminista das Pontes tamén se sumaba a esta data. Foi cunha concentración na praza do Hospital, onde ademais de render homenaxe ás mulleres que nestes anos perderon a vida a mans das súas parellas e exparellas, incluíu a lectura dun manifesto para reclamar medidas eficaces e políticas que por fin poñan freo a esta consecución de crimes machistas e que, dende que se teñen rexistros, xa segaron a vida de 1.287 mulleres. Boa tarde, imos dar comezo ao acto polo 25 de novembro. Como sabedes, primeiro leremos o manifesto do colectivo feminista das Pontes e a continuación pasaremos a ir colgando as fitas cos nomes de cada muller e crianza asesinadas desde o 25 de novembro de 2023. Imos ir lendo o número e o nome e podedes vir colgando as fitas. Antes de comezar, simplemente quería sinalar que desde 2018 que levamos facendo este acto, temos hoxe aquí fronte a nós 600 mulleres e crianzas e que hoxe sumaremos 93 máis. No Día Internacional contra a Violencia Machista, o colectivo feminista das Pontes únese á vontade da Marcha Mundial das Mulleres de colocar o foco na multitude de formas que toma a violencia machista e que ten como resultado máis terrible o feminicidio. A maior parte das agresións non teñen lugar en espacios alleos, senón nos entornos máis próximos. Familia, lecer, traballo, ensino. Decía que a maior parte das agresións non teñen lugar en espacios alleos, senón nos entornos máis próximos. Familia, lecer, traballo, ensino, espazos de participación social. E son estes espazos onde é máis difícil é enfrontala e combatela. Ademais, tamén observamos nos sectores máis reaccionarios da sociedade a negación desta violencia. Esta negación podemos vela e escoitala diaria nos bares, nas redes sociais, nos centros educativos, en casi calquera lado. Argumentos pobres e malintencionados que calan aos poucos e destruen os consensos fundamentais sobre a necesidade dunha educación e igualdade ou as vontades de promover políticas e iniciativas públicas contra a violencia machista. O feminismo é a ferramenta imprescindible dende a que denunciar, exixir cambios e promover a transformación social. Nos últimos tempos, o avance no debate público permitiu colocar no foco non só as diferentes violencias machistas, sexuais, institucionais, xudiciais, sociais, senón a transversalidade de moitas delas a nivel social. Este 25N queremos reivindicar, fronte á violencia psicolóxica, máis políticas de educación e igualdade, máis recursos de acompañamento terapéutico para as vítimas. Fronte á violencia sexual, máis recursos de protección e inclusión para as mulleres vítimas. Fronte á violencia xudicial, máis xulgados, máis formación para o persoal, maior protección e garantías para as mulleres vítimas e as crianzas. Fronte á violencia na saúde, máis investigación, máis calidade e recursos na saúde, políticas de cuidados efectivas que diminúan a carga que supón fundamentalmente para as mulleres, garantías de acceso ao aborto e máis educación afectivo-sexual. Fronte á violencia no traballo, facer cumplir a norma de ter e aplicar protocolos contra o acoso, promover políticas de economía para as persoas, de conciliación real. Como cada 25N, dende o colectivo feminista As Pontes, queremos poñer nome e dignidade a cada unha das mulleres e crianzas asesinadas neste último ano. É unha lista terrible, que doe moito. Para nós non son números para unha estadística.
Son vidas, proxectos, futuro arrincado do xeito máis salvaxe polo machismo criminal. Imos dar conta agora de cada unha delas como unha sorte de ladaíñas, un recordatorio cruel que ten que servir para estar máis unidas e ser máis contra a violencia machista, ata que todas sexamos libres. E que aínda queda por diante moito traballo de concienciación e de medidas e prácticas eficaces que por fin permitan ás mulleres a ir á rúa e non ser vítimas daqueles cos que en algún momento compartiron a súa vida. Queda moito camiño para facer que esta data se convirta nun día máis do calendario. Queda moito que facer para que os telexornais deixen de abrir con novos feminicidios. Queda moito por facer para que poidamos fachendear dunha sociedade onde as vítimas de violencia machista sexan cero. É que toca concienciar, traballar e educar as xeracións presentes e futuras para lograr acabar con esa violencia na que a muller sempre perde e incluso ás veces a súa propia vida. Falamos agora de gastronomía porque xa temos o nome da tapa gañadora da edición número 14 do certame Saborea as Pontes. Un certame gastronómico onde a gran gañadora foi a proposta do restaurante de La Pícola coa súa focaccia. O restaurante de La Pícola, da man da súa focaccia, foi o gran vencedor da edición de 2024 do certame de tapas Saborea as Pontes, impulsado pola Concellería de Hostalería e a Asociación Coempo, e cuya gala final tiña lugar o pasado luns. A proposta do restaurante italiano contou co respaldo non só do xurado profesional, senón tamén cos votos da maioría do público, para empoñarse nesta convocatoria, na que se deron cita 13 petiscos do máis saborosos, ideados por outros tantos locais hostaleiros. Un resultado do máis axustado, tal como apuntou a Concellería de Hostalería. Elena López, que se encargou de presidir esta entrega de premios, quixo agradecer o gran esforzo de todos os locais participantes, os que definiu como os grandes anfitrións da nosa vila e dos seus sabores. A DIL tamén fixo o balanzo da gran participación deste ano, con máis de 18.000 tapas vendidas e unha repercusión económica no sector hostaleiro de máis de 80.000 euros. Sois los mejores anfitriones que tiene As Pontes, la hostelería, así que éxito rotundo y os agradecemos muchísimo que apoyéis esta iniciativa. Queremos agradecer a Iria y a Erika, que están desde el inicio prácticamente de este concurso y que están en el día a día. Las tenemos de apoyo y queremos recoger todo el sentir vuestro para ir año a año. Cambian los modos de consumo también, entonces queremos también tener vuestro retorno para ir perfilando este Saborea as Pontes. Se vendieron más de 18.000 tapas, según los datos que nos disteis todas y todos, así que eso supone un impacto económico de más de 80.000 euros en As Pontes, en esas 2 semanas, en 8 días realmente. Así que espero que hayáis sentido ese retorno, a pesar del esfuerzo extra que hay que hacer, y agradeceros muchísimo porque da gusto ver las calles de As Pontes llenas y pandillas que vienen de fuera y los propios vecinos por aquí. Así que un aplauso para todos vosotros, de verdad. O petisco gañador estivo composto por unha masa de pan con chourizo local e queixo afumado da Capela, e foi quen de conquistar os padais dun xurado no que se contou coa presenza da influencer gastronómica Nerea Garmendia, máis coñecida como La Morro Fino, o restaurador naronés Diego Fernández e integrante do colectivo Cocina Coruña Tino Otero. Como segundo clasificado en voto profesional quedaba o pincho Trastea do Trastoi 3, nunha votación tamén do máis axustada entre os dous finalistas con apenas 3 puntos de diferenza. Xa no voto popular, con 1.365 papeletas escrutadas, repetíase a loita entre estas dúas propostas e, de feito, a focaccia de La Pícola impoñíase por tan só 6 votos o Trastoi 3. Como terceiro clasificado na votación popular quedaba o Piato Rico da Taberna de Pancho e xa no cuarto lugar o Baño de Rodolfo do Sarún, todo un mérito a tratarse da primeira participación deste local nun certame destas características. A semana durante o acto de clausura tamén se entregaron os premios aos clientes que emitiron os seus votos. Así, os 600 euros foron para Susana Castro, mentres que Noel Durán, Noelia Rey, Isabel Romero, Marta del Moral, Miriam Corral e Jaime Andrea Triana se fixeron cun cheque de 200 euros para cada un. É dun certame que se pechaba este mesmo luns a outro que se vai pechar mañá mesmo. Coñeceremos o nome das receitas gañadoras dunha nova edición do concurso de receitas doces e salgadas As Pontes Terra de Cogomelos. O evento vaise desenvolver no local social da Choupana con entrada libre.
As Pontes Terra de Cogomelos pechará mañá a súa cuarta edición e farao co mellor dos sabores de boca, da manda entrega de premios dos 2 certames de receitas doces e salgadas con cogomelos para profesionais e afeccionados ao mundo da cociña. O local social da Choupana acollerá a final destes 2 concursos dende as 10:30, xa que este será o escenario no que os responsables das receitas finalistas deberán preparar a súa proposta para que un xurado profesional avalie e escolla as mellores propostas doces e salgadas desta edición entre os 10 finalistas. Así as cousas, na final profesional de pratos salgados competirán Felipe Neto dos Santos, Juan Carlos Agilda Santo e María García Lago. E na categoría de doces, as persoas finalistas foron Antónico Aribáez e María Fragoso Gundín. Na final amador de pratos salgados participarán María Pico e Fátima Filgueira. E nos pratos doces, as persoas finalistas foron Mónica Gómez, Tomás Rodríguez e Carmen Martínez. O xurado avaliará a originalidade, presentación, técnicas empregadas, protagonismo dos cogomelos nas receitas, o seu arume e o sabor, e incluso a cidadanía poderá disfrutar tamén desta final que será de entrada libre. Cambiamos de asunto. Ímonos agora a unha saborosa actividade que tivemos no Mercado de Abastos o pasado sábado. Visita da Confradía de Pescadores de Ferrol que presentaban un dos seus produtos máis espectaculares, as navallas da man dunha degustación popular e que contou coa participación de numeroso público. Galicia é unha terra sobradamente coñecida pola gran calidade dos seus produtos gastronómicos, por contar cunha materia prima de gran calidade, tanto aquela que vén das nosas terras, como a que sae das augas do Cantábrico ou do Atlántico. Un paraíso gastronómico ben coñecido, pero que tampouco está de máis promocionar entre os que temos a sorte de vivir nalgunha das 4 provincias galegas. E que tamén é descoñecido para moitos a gran variedade de produtos que temos a carón da casa e de calidade suprema, como son os exemplares de peixe ou marisco que a diario colleitan dende a Confradía de Pescadores de Ferrol e que cada día engalanan as peixerías de toda Galicia. Precisamente nun escenario tan axeitado como recentemente remodelado o mercado municipal, instalouse o pasado sábado un posto no que foi posible degustar diferentes propostas gastronómicas coas navallas como protagonistas, e polo que moitos veciños e veciñas se deixaron seducir. A súa versatilidade na cociña, a súa gran calidade e, por suposto, os seus beneficios para a saúde son algúns dos puntos a favor dun alimento que temos a carón dos nosos fogares, tal e como apuntaba o patrón maior da Confradía Ferrolá, Gustavo Chacartegui. Pues esta iniciativa en Las Pontes es por medio de la Diputación de La Coruña, por unas ayudas que han hecho a las cofradías para promocionar los productos locales de las cofradías. Y bueno, hemos optado por invertir esa ayuda en promocionarlo cara al público con degustaciones gratuitas. Hemos hecho una en Ferrol, en las fiestas de la Parrocheira, Asociación de Vecinos del Puerto. Esta en Las Pontes, aprovechando ya la inauguración de este mercado, y tenemos prevista otra más en Santiago, cara al mes de diciembre. Y nada, lo que intentamos es aprovechar esos fondos para que reviertan al final en el producto que recolectan nuestros compañeros y se depuran en nuestras instalaciones. É que a Confraría de Pescadores e Mariscadores de Ferrol é unha corporación sen ánimo de lucro que representa os intereses dos profesionais do sector pesqueiro, cunha longa tradición e experiencia na organización da pesca, traballando na promoción do sector e na defensa dos intereses económicos, sociais e corporativos dos profesionais do mar. A día de hoxe, agrupa centos de embarcacións e profesionais do sector pesqueiro que desenvolven a súa actividade principalmente en augas das rías galegas e nos caladoiros Cantábrico e do Noroeste, con artes e métodos artesanais para a extracción de peixes e de mariscos. Por suposto, hoxe non nos podíamos esquecer de falar de Santa Icía, a festa dos músicos e músicas non só das Pontes, senón de todo o mundo, e que tamén por aquí celebramos por todo o alto. Tivemos distintos festivais, en un deles conmemorábase eses 50 anos da agrupación coral Endesas Pontes. Por certo, que mañá ainda queda unha actividade, unha alfombra floral en honra a Santa Icía, que se vai desenvolver na Praza da América. Agarimo o recoñecemento e respeto ao traballo duro e intenso, a horas de ensaios e unha gran entrega durante medio século. Así se podería resumir o que daba de sí un dos grandes actos da programación de Santa Icía 2024, o festival central deste ano e no que o protagonismo foi para a agrupación coral Endesas Pontes polos seus 50 anos de vida. O acto, que se celebrou o pasado venres no Auditorio Municipal Alobi, contou cun elenco de artistas locais encabezados pola Rondalla Vila das Pontes, a propia agrupación homenaxeada e as bandas Xuvenil e a Banda Cultural e Recreativa, que integraron o programa dun extenso evento que se prolongou durante máis de 2 horas e que estivo presidido polo alcalde Valentín González Formoso, adil de Cultura Lona Tenreiro e polo presidente da Asociación Ruada José Castro. Precisamente este último foi o encargado de dar lectura á acta deste ano, en a que a organización de Santa Icía quixo recoñecer o gran papel da coral ao longo destas 5 décadas de vida e a gran labor do colectivo musical pontés.
O que sempre intentamos foi poñer en valor a riqueza cultural no eido da música que hai nas Pontes. Supoño que todos somos conscientes da envergadura do proxecto musical que hai nas Pontes, o cual a todas aquelas persoas que están loitando para conseguirlo merecen un forte aplauso e unha felicitación. Tamén se quixo sumar a esta homenaxe o alcalde das Pontes. Valentín González Formoso fixo fincapé no gran papel que xoga a música na nosa vila e o esforzo e entrega de todo o tecido musical local que traballa duramente por seguir transmitindo esa paixón ás xeracións do futuro. As Pontes é un pobo especial por moitos motivos, pero pola súa afición pola música, o seu apego pola música dende hai tantos anos o fai todavía máis especial. Poucos povos teñen conservatorio medio, teñen coral, teñen escola da banda municipal, teñen banda municipal, teñen 8 escolas municipais de percusión, de gaita, de danza moderna, de danza clásica, de baile galego, etc. 472 persoas que forman parte das escolas municipais, 120 persoas no conservatorio, 100 persoas na escola da banda, poucas poboacións teñen tantas familias vinculadas á música. Esa música que xera valores, que impregna de cultura as vilas que disfrutan dela. Toda a vida disfrutando da música nos momentos máis importantes da nosa vida, nos momentos máis alegres das nosas vidas e, por tanto, agradecer a todos aqueles e aquelas que fundaron as agrupacións, as entidades culturais. Aí algunhas das persoas, ou moitas delas aquí presentes, Pepe falaba de un combustible Jaime Belaboy, pero tamén Pepe de Severiano, co Grupo Juvenil de Música hai tantos anos xa. A todas esas familias que influíron para que os seus fillos e as fillas se vincularan á música e, sobre todo, a todos os alumnos e alumnas do conservatorio, das escolas e tamén a todas as persoas que se vincularon a coral e a rondalla durante tantos anos. A todos eles e a todas elas que sigan influindo nos seus fillos e netos para que se vinculen á música, porque unha vila vinculada á música é unha vila moitísimo mellor. Dende a propia coral, a súa presidenta Mari Carmen Freire agradeceu este novo recoñecemento, que se suma a un ano moi intenso no que, ademais do seu festival aniversario, tamén protagonizaron o pregón das festas do Carme. Estamos moi honrados de que nos fixeran esta homenaxe, pero non somente os que estamos aquí, sino a todos os componentes de todos os 50 anos. Os que xa non están, pero siguen na nosa lembranza. Nada máis, aquí hai algunha persoa que podía estar aquí mellor que eu, porque levan máis anos, algunhas dos que están aí, levan máis anos que eu, pero que, a ver, se non podemos estar todos, tocarame a mí. Bueno, pois nada máis, moitas grazas a todos. Como non podía ser outro xeito, a agrupación homenaxeada tamén recibiu un agasallo en conmemoración desta data. Unha praca que conmemora precisamente esta xornada e que tamén servirá de lembranza por esta máis que merecida homenaxe a esa intensa andadura musical. Pero se venres era día de emocións e recoñecementos, o sábado tocaba desfrutar da música tradicional, cun segundo festival tamén no Alobi, en o que tivemos a oportunidade de desfrutar dos maneos, xotas ou muiñeiras de Nocómbaro, as escolas municipais de acordeón e pandeireta ou a banda das escolas de música tradicional.
Tamén o sábado ia realizarse unha particular ofrenda floral aos músicos cunha alfombra que se ia neste caso desenvolver na Praza da América, pero que finalmente se realizará mañá dende as 11:30 no mesmo emprazamento e xa cunhas condicións meteorolóxicas máis axeitadas que as que se deron a pasada fin de semana. O que afortunadamente non houbo que adiar foi a homenaxe ao colectivo de músicos de Ribadeume na parroquia onde nacía a música na nosa vila. Un acto que se desenvolveu no monumento dedicado a este colectivo tras a misa dominical e que estivo presidido pola Edil de Cultura. No seu discurso, Lorena Tenreiro puxo en valor o gran papel da música no día a día da nosa vila e que queda demostrado, por exemplo, coas grandes cifras de participación nas escolas de música tradicional ou nas clases do conservatorio ou da banda municipal. Somos uns afortunados, hai case 1000 persoas que participan activamente da música na nosa vila, de todas as actividades. Estes días podemos comprobar que hai canteira, que temos moitos nenos e moitas nenas que se siguen achegando ao mundo da música e da cultura. Tamén comprobamos que temos veteráns que levan moitos anos dedicados a ela e que siguen estando aí ao pente do cañón, o cal, como decía Carlos, mostranos a importancia da música na nosa vila. Como a fin de xornada, tocaba desfrutar da música dunha das agrupacións musicais máis coñecidas da parroquia pontesa, Cana Bella, que pechou este acto conmemorativo da man das súas muiñeiras e maneos. A maxia e a súa mestura co mundo da literatura foi onte a protagonista dunha nova edición dos Xoves na Biblio. Leo Leiño presentaba aquí nas Pontes a súa última montaxe. Tras dedicar a pasada semana á música e á celebración de Santa Icía, o programa Xoves na Biblio regresaba onte a súa programación habitual con novas propostas para que o público máis novo se interese polo mundo da lectura. Neste caso foi da man dunha sesión de maxia e contos coa visita de Leo Leiño e o seu espectáculo Maxia Tola e Lectora. A actividade, dirixida a maiores de 5 anos, volvía a ser todo un atractivo para pequenos e tamén para os seus pais e nais, que puideron desfrutar dunha particular mestura de maxia, humor e narrativa, en o que o principal foi achegar aos máis pequenos o mundo dos contos e tratar de xerar neles o verme da paixón pola lectura. O espectáculo foi do máis participativo con diferentes trucos e contos protagonizados polos clásicos de toda a vida, como as princesas, os ogros ou os cabaleiros de cintilante armadura, e que se mesturaron con treboadas de ideas, visitas ao espazo e incluso cos propios Don Quixote e Xulio Verne. Un desfile de personaxes reais e tamén imaginarios, protagonistas de historias de toda a vida e que de seguro fixeron xermolar a paixón polas súas aventuras a máis dun e dunha pequena pontesa. Veñan os culetos pros lados. Arriba as mans. Todos aí tamén. Beben, baila, aquí les pontes. Ahora. Ahora vamos a señalar. Con una mano. E ca outra. E a chulería as pontes, veña. E non se diga. Repetimos. Hola. Señalamos. Un desfile de personaxes reais e tamén imaginarios, protagonistas de historias de toda a vida e que de seguro fixeron xermolar a paixón polas súas aventuras a máis dun e dunha pequena pontesa. Como a cada venres non nos podemos esquecer das actividades que temos ao longo da fin de semana. Mañá temos estrea teatral na compañía que máis ten teatro, unha agrupación aquí das Pontes que vai poñer sobre o escenario da lobby a súa última montaxe, Terapia de Grupo.
Que máis ten teatro volverá a subirse mañá a un dos escenarios que mellor coñece, o do Auditorio Municipal Alobi. A compañía local de teatro amador, tras 3 anos sen sacar ningún proxecto novo, presentará nunhas horas ante o seu fidel público a súa última comedia, Terapia de Grupo, e baixo a dirección novamente de Agustín Bolaños. A historia, baseada nun texto de orixe francesa de principios dos anos 2000, reúne a unha serie de personaxes nunha sala da garda dun terapeuta, cada un coas súas fobias e medos, e que conxuntamente tratarán de aliviar os seus problemas. Olga Chamosa, Ángeles Gabeiras, José Fraga, Luis Fernández, María Cabeiro, David Lorenzo e Servando Filgueiras protagonizan esta historia de hora e media de duración en a que se deixa a un lado o tabú das enfermidades mentais para afrontalas, neste caso, dende un punto de vista humorístico. Terapia de Grupo estrearase mañá ás 8 do serán no Auditorio Municipal Alobi con entrada gratuita ata completar aforo. E para os que prefiran o cine, nova cita na Casa do Peso, coa última produción dirixida por Clint Eastwood e cunha película de animación xa para o público máis novo. A Concellería de Cultura vai despedir novembro e recibir o mes de decembro damando o mellor cine de estrea nunha nova fin de semana cinematográfica na sala de proxeccións da Casa do Peso. Así as cousas, a sesión infantil, tanto de mañá como do domingo ás 5 da tarde, vai estar protagonizada por unha nova proposta de animación. Eli e el equipo de los monstruos é o título do filme que se proxectará estes días na sesión infantil, unha comedia na que unha fantasma sen fogar inicia a busca dunha familia da que formar parte. Polo camiño atopa un tren enmeigado no que residen un grupo de divertidos monstruos que a acollerán como unha máis e cos que acorrerá divertidas aventuras. ¡Si lo hacemos juntos! ¡El equipo! ¡El equipo monstruo! ¿Estáis conmigo? Yo no suelo beber. Ah, por supuesto que sí, querida. Este de frambuesa. Ups. ¿Se ha hecho pis encima? E xa para o público adulto, teremos o último proxecto tras as cámaras de Clint Eastwood, El Jurado número 2. O director estadounidense presentanos un thriller xudicial dirixido a maiores de 12 anos, en o que un home de familia que debe formar parte dun xurado nun caso de asasinato ten a clave para influir no resto de xurados e condear ou absolver o acusado. Miré y no vi nada. Imaginé que habría sido un ciervo y que habría salido corriendo. Bueno, ¿y cuál es el problema? Me han citado como jurado en el caso Kendall Carter. Hace un año, el 25 de octubre, el acusado James Sath y su entonces novia, Kendall Carter, tuvieron una pelea. Va a pagar por lo que hizo. ¿Qué me quieres decir? A lo mejor no fue un ciervo. Deja que le pregunte. El Jurado número 2 proxectarase mañá ás 7:30 da noite e tamén o domingo ás 7:30 do serán. Como sempre, as localidades xa están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.com e tamén media hora denantes de cada proxección na billeteira da Casa do Peso. Hoxe tamén lle botamos unha ollada ao que daba de sí a celebración do 10º agosto da Asociación de Veciños e Mulleres do Rural de Pontoibo. A Asociación de Mulleres Rurais e Veciños e Veciñas de Pontoibo tamén estivo de festa esta fin de semana, e que non quixeron deixar pasar a oportunidade de reunirse ao redor dunha boa mesa para desfrutar dunha celebración de magosto por todo o alto. Ducias de veciños e veciñas do barrio se sumaron a unha cea popular que tivo lugar na noite do sábado e que rematou con música ata altas horas da madrugada. Unha festa que xa arrancaba durante o serán cunha nova edición do seu concurso de esfolla de millo, a 10ª xa, e onde por equipos tocaba limpar as espigas o máis axina posible para facerse co primeiro premio en forma de produtos gastronómicos locais. A semana dun ano máis, a organización optaba por agochar unha espiga raíña para aquel participante que tivese a sorte de atopala. Iso sí, o de menos foi o nome do gañador, e que o importante era pasalo ben e desfrutar da boa compaña de veciños e veciñas e, por suposto, dunha saborosa cea.
Pois ata aquí todo quedaba de si esta semana en As Pontes. Hoxe, como sempre, regresamos dentro dos días. Iso sí, vai ser o xoves, porque o venres é festivo, polo que a emisión desta espazo vais adiantar, como lles dicíamos, o xoves día 5 de decembro. Desfruten desta semana.